último, a ver si se puede seguir haciendo. No, no va a ser el último. Traíamos unha preparada porque conocemos como son.
Bueno, para despedirnos damos as gracias a todos por colaborar con nos. Esperamos vos o ano que ven, entón. Vamos pedirlle a todos os participantes que se suban ao escenario. Vamos quitar unha foto de familia. Quita unha foto por recuerdo.